É un mensaxe que nos trasladaron pois dende o minuto 1, dende o Hospital do Barbanza, e así o fixemos pois todos os que pode estar na nosa man, non? O equipo de goberno e a xente do Concello, pois quixemos animar a cidadanía, incluso pedir pois ás empresas esa comprensión de que deixen asistir aos traballadores, ás traballadoras a estas citas para facer as PCRs do cribado, porque é importante que acuda canta máis xente, non? Así teremos pois un vínculo maior e saberemos pois con máis certeza se o virus pois está descontrolado ou non, que esperemos que a maioría delas, pois a gran maioría sexan negativas e poidamos baixar de nivel canto antes. Ante esta situación, o goberno local decidiu tamén suspender todos os eventos e actividades organizadas dende o Concello, dende hoxe ata o vindeiro día 23 deste mes de novembro. Dende o Concello tamén tomamos a decisión de que a partir desta mesma tarde ata o luns 23 en principio, pois se van a cancelar todas as actividades que non sexan esenciais por parte do Concello, xa sexan actividades culturais, xa sexan cursillos, xa sexa pois actividades deportivas que dependan do Concello, e tamén pois lle pedimos ás asociacións que realizan todo ese tipo tamén de actividades nos locais municipais, pois que con esa mesma comprensión, con esa mesma cautela, por mor de querer conter pois a expansión deste virus, pois que tamén anulen pois esas actividades que se levan a cabo en locais municipais.